Antes de dar inicio a esta conferencia del profesor Díaz Fierros, quiero, con unas breves palabras, evocar la memoria del profesor Juan José Moralejo, que hace tiempo nos acompañó aquí en el Ateneo y nos habló de los ríos gallegos, e independientemente de lo que nos dijera, por todas partes resumaba aquel saber enciclopédico, simpático y bonachón que tenía. Y nada más, pero que conste que por nuestra parte no hemos sido indiferentes a lo que ha ocurrido, nos ha sobrecogido grandemente y que queden estas palabras en memoria suya. Boas tardes a todos. Como non quero roubarlle tempo ningún ao noso ponente, que vai falar, que vai ser moi interesante, van a permitir que lea unhas líneas que serei unha comenta. O pasado 23 de abril, promovido pola sección de Ciencia, Tecnoloxía e Medio Ambiente, iniciouse un ciclo de conferencias sobre o cambio climático. Naquel momento tivemos a oportunidade de contar coa participación do profesor Vicente Pérez Munzuri, que cunha brillante exposición achegounos as evidencias do cambio climático e a adaptación ao mesmo. Para abordar outros aspectos deste problemático e controvertido tema, contamos hoxe coa inestimable colaboración dun recoñecido experto, o profesor Díaz Fierros. De Francisco Díaz Fierros estou seguro que todos vostedes terán conhecimento, xa que é unha persona de gran prestixio no ámbito universitario, a investigación, a divulgación científica e a cultura deste país. É un intelectual preocupado por todo aquilo que infunde a realidade. Os seus traballos enmarcanse fundamentalmente no estudo dos solos, das augas, a climatoloxía, o medio ambiente e a historia da ciencia. Un amplísimo currículum, citarei só algúns dos datos relevantes. É catedrático de Edafoloxía e Química Agrícola da Universidade de Santiago de Compostela, doutor en farmacia, foi presidente da Xunta Reitora do Seminario de Estudos Galegos, foi tamén vicepresidente do Consello de Cultura Galega, numerario da Real Academia Galega, académico da Real Academia Nacional de Farmacia, académico da Real Academia de Farmacia Galicia, autor de máis de 500 publicacións en revistas nacionais e internacionais, numerosas comunicacións en congresos nacionais e internacionais, director de máis de 50 teses de licenciatura e doutoramento, galardonado con moi diversos e importantes premios, dos que eu quero destacar o recibido no ano 2008, Premio Nacional de Cultura Galega, Pensamento e Cultura Científica, porque, sen dúbida, moi ben pode suxerirnos o trazo máis distintivo da súa personalidade, a conexión coa cultura do país. Desde sempre estivo empeñado e disposto a contribuir á difusión da investigación e o coñecemento científico, sen perder o carácter riguroso dos traballos, achegando esa característica propia que fai que as súas intervencións resulten amenas e fascinantes, e que hoxe, sen dúbida, teremos a oportunidade de comprobar. Así pois, sen máis preámbulos, cedo a palabra a Paco Díaz Fierros para que hoxe, coa súa conferencia que escolleu o título O clima de Santiago, pasado, presente e futuro, nos ilustre. Moitas gracias. En primeiro lugar, moitas grazas polas verbas de amigo e de paisano. Por lo tanto, non vou insistir máis neste terreo. O que sí quero, antes de empezar a falar do tema da minha conferencia, agradecerlle ao Ateneo o seu convite, porque realmente eu síntome compostelano despois de vivir nesta cidade, esta fantástica, fabulosa cidade de 54 anos. Por lo tanto, creo que teño ben merecido non digo o título de compostelano, pero por lo menos o afecto que lle teño a esta cidade. Por lo tanto, creo que o Ateneo o que está representando de alguma maneira é o aspecto, un dos aspectos máis singulares e máis valiosos da cidade de Santiago, a cultura. E, por lo tanto, para min é unha enorme, unha gran satisfacción poder ocupar esta tribuna e tentarei, pois, máis ou menos, facer que o meu relato sexa un relato polo menos que entreteña e que informe de algúns aspectos que considero relevantes. Tamén quero sinalar que cando escollín este tema arrisquei un pouco, porque certamente no ciclo de cambio climático había unha primeira conferencia de carácter xeral, hai unha conferencia que queda por vir sobre o problema do cambio climático en relación cas rías,
a productividade das rías, e a min tocaba falar do cambio climático en relación co ecosistema terrestre. Podía falar do ecosistema terrestre en xeral, do ecosistema terrestre galego, que estaba xa un pouco máis extinguido, pero decidín, repito, arriscar un pouco máis, vamos a falar de Santiago. Vamos a falar do clima de Santiago, do pasado, do presente e do futuro do clima de Santiago. Pasado, presente e futuro, que de alguma maneira está definindo ese fluir continuo que supón o cambio de clima. Por lo tanto, eso é o que vai ser o tema. Vou falar agora xa de pé, porque vamos a ir poñendo un conxunto de diapositivas onde eu vou ir reflexando, vou recollendo, vou ir resumindo un pouco o que eu coñezo, a miña maneira de ver é esa visión, vamos a chamarlle continua, do que pode ser o cambio de clima do pasado ao presente e ao futuro en Santiago. Ben, comencemos polo pasado. Cando empezamos a falar do pasado do clima, é importante falar algo dos métodos, porque todos entendemos moi ben que o presente do clima podemos definir os instrumentos dos que dispoñemos, como é o termómetro, o barómetro, o pluviómetro, podenos definir perfectamente cal é o clima que estamos tendo na actualidade. Mesmo o futuro, podemos tamén entender con unha certa facilidade que temos modelos, temos capacidade de predicción para chegar a coñecer como vai ser o clima que está por vir. Pero o pasado. Que sabemos do pasado? Como podemos recoñecer o clima do pasado? Pois ben, o clima do pasado ten un conxunto de métodos que é importante tenos en conta e avalialos na súa dimensión específica. En primeiro lugar, os propios métodos instrumentais, é dicir, os termómetros, os pluviómetros, témonos de hai xa casi 200 anos. Por lo tanto, ese período de medidas de hai 200 anos con termómetros e pluviómetros e barómetros é o que podemos definir como os datos instrumentais. Son datos de referencia porque eses, salvo pequenas variantes, son moi específicos. Pero é que, ademais destes datos instrumentais, destes datos de referencia, temos o que chamamos, na linguaxe climatolóxica, os datos proxy, se queredes aproximados, onde un conxunto de informacións nos poden dar datos sobre períodos moito máis alonxados no tempo. Por exemplo, en calquer sitio onde teñamos sedimentos, por exemplo, os sedimentos das rías, os sedimentos dos lagos, os sedimentos que se forman nas turbeiras, nas lagoas, pois aí, pouco a pouco, se van acumulando información, pois desde hai 4.000, 5.000, 20.000, 100.000 anos mesmamente. As anéis das árbores tamén teñen unha información que podemos desvelar. Os documentos históricos, máis curto o tempo en que nos poden servir, pero tamén poden dar información complementaria, e os testigos do xeo, que non só nos dan unha información cualitativa, sino, sobre todo, cuantitativa. Nos poden dar unhos datos exactos da idade que está ocurrindo determinado fenómeno climatolóxico. O que ocorre con estes datos proxy é que un só conxunto de datos non nos sirven. Temos que utilizarlos varios e ver en que medida hai unha concordancia, hai unha concurrencia de datos para poder chegar a afirmacións máis ou menos seguras. Por outra parte, tamén podemos sinalar que estes conxunto de métodos que nos informan do pasado, cada un deles ten a súa época para o que poden servir. Por exemplo, os datos instrumentais, como les decía, pois máis ou menos teñen 200, 250 anos como moito de vixencia. Depois temos os datos documentais, que poden chegar a uns 1000 pouco de anos, os anéis das árbores, que xa poden ir un pouco máis alá, 4000, non é dificilmente, pero 2000 anos en algúns casos, pero 1000 é o normal. Despois o polen e todo isto chegan xa máis alá, 10.000, 100.000 anos poden chegar, e os datos do xeo que poden chegar casi hasta 1 millón de anos. Ben, con todo isto, ao final temos que presentar un conxunto máis ou menos coherente. Temos, de alguma maneira, que empatar os datos proxy, os datos aproximados, que serían todos estes que teríamos por aquí, cos datos instrumentais. Isto é unha gráfica que se refire ao clima do planeta. É unha gráfica moi debatida últimamente, unha gráfica porque ainda sigue sendo aceptada, pero foi obxecto de bastante debate e crítica, desde, por exemplo, desde internet, pero ainda, repito, sigue aceptándose a que se lle chama a gráfica do pau de Wolf, non? Por a forma que ten,
Entón, temos esta parte de aquí, que son os datos instrumentais. Os datos instrumentais son as temperaturas, en este caso estamos referíndonos ás temperaturas medidas, por tanto son datos indiscutibles. A partir de aquí teríamos os datos prox, os datos aproximados, que como vedes empatan ben cos datos instrumentais. Sin embargo, hai unha diferencia importante. Esta zona gris que temos, que o que nos está dicindo é a variabilidade destes datos, a variabilidade que teñen estes datos, porque o que temos aquí é unha liña promedio, pero o que temos en gris son a variabilidade. Se miramos como é a variabilidade no período instrumental, vemos que prácticamente coincide a variabilidade cos datos que estamos aí poñendo, prácticamente non hai diferencia. Neste primeiros 400 anos hai unha certa variabilidade, sobre todo xa nos períodos máis alonxados no tempo, hai moitísima variabilidade, por tanto oscilan moitos datos, pero os promedios, as concurrencias que nós podemos atopar, poden servir para definir esta liña de tendencia que é a que nos pode a nós, de alguma maneira, informar sobre como evolucionou o clima do planeta. Pero realmente o que nos trae aquí non é o clima do planeta, o que nos trae aquí é o clima de Santiago. Por lo tanto, xa despois desta pequena introducción, imos xa a aterrar, imos xa a concretar que é o que empezamos a coñecer de Santiago. E podemos comenzar por un aspecto quizáis o menos exacto, pero tamén é o máis atractivo, quizáis, porque é o documento escrito. Hai bastantes documentos escritos do que foi o clima de Santiago, e quizáis un dos séculos máis interesantes é o século XVII. O século XVII, sobre todo a segunda mitade, fálanos de chuvias moi intensas, que sobre todo o problema que tiñan, e por eso era recollido nos escritos, as chuvias do inverno derramaban as naviñas, como echaban aquí as sementes na zona de Santiago, e polo tanto podíase perder prácticamente toda a colleita do trigo, toda a colleita do centeo, e isto podía suceder un ano, 2 e 3 e máis anos seguidos. E polo tanto, supoñer que si 3 anos sin cereal, lógicamente a fame chegaba, os pobres enchían a cidade de Santiago, os mortos no hospital medraban, etc. Por tanto, estas circunstancias eran moi recollidas nos documentos. Como un exemplo, temos estes tres que están aquí, intensas chuvias que impedían sazonar las tierras para sembrar el trigo, falta de grano y el mal tiempo que corre para marchar los pocos que ha habido, falta de frutos de este presente año por el riguroso temporal. Son tres documentos escollidos simplemente que reflexan estas chuvias moi fortes que parece que caracterizaron o século XVII. Pero tamén esta é unha singularidade do clima, e quizáis o de Santiago tamén. Os períodos de moita chuva tamén poden alternar con períodos moi secos, con períodos moi quentes. E como un exemplo temos este outro, onde un documento falaba exactamente así: ardían os montes. É dicir, que o problema das queimas dos montes non é un problema, agora está moi agudizado, pero non é un problema actual. Xa desde o século XVII se recollía, ardían os montes, e como consecuencia desa seca, os franciscanos estiveron 3 meses facendo rogativas para que chovera. Por lo tanto, aquí temos xa un conxunto de información que nos pode falar xa de unhas pinceladas aínda moi grosas para poder definir como era o clima, pero de alguma maneira nos pode ir xa orientando. Aquí temos un documento moi singular, porque destes documentos que temos escritos hai moitos na historia da climatoloxía mundial, pero documentos gráficos realmente hai moi poucos. Hai un que todos coñecemos, que é a xente patinando sobre o Támeis enxiado. Ese documento está moi visto e moi utilizado sempre cando se fala do cambio climático. E hai 2 ou 3 máis sobre Venecia, etc., pero son moi poucos. Pois aquí temos un de Santiago, no século XVII, cando Cosme de Medici veu de peregrino a Santiago. Veu de peregrino a Santiago e traía un séquito impresionante. Por exemplo, o que recollía a crónica era Magalotti, que era o secretario da Academia do Chimento, poderíamos decir o secretario do Consejo de Investigaciones Científicas de hoxe, máis ou menos. Bueno, en este Magalotti, o que nos decía, estas son as cousas máis destacables de Santiago. Unha destacadísima é a continua chuvia que durante os 6 meses de inverno casi sin intensidade cai do ceo. E Pier Maria Baldi, que era o artista que traía Cosme de Medici, recolleu este grabado onde o que se ve claramente son as treboadas de Santiago, as chuivas e as chuvas con vento.
Este probablemente mellor podría ser Magalotti, aquí están ampliados, loitando contra a choiva, contra o vento, como loitamos moitos na Praza da Quintana, cando lle dá por chover e ventar a fondo, non? Pero este documento é un documento, repito, moi importante porque son moi escasos no que é a historia da documentación climatolóxica os documentos gráficos. Xa, sin sair dos documentos históricos, temos tamén unha información que é un poquinho máis exacta, máis que son, porque son series, xa non son documentos aillados, son series que nos permiten xa inducir un pouco como puido ser o clima. Estas son as series de CMAIS que elaborou o profesor Eiras a partir dos diezmos, non? Que se foi desde o século, dos começos do século XVII hasta prácticamente a mitad do século XIX, se foi seguir o valor da produción en cereais como consecuencia destes valores de diezmais. Entón, destas gráficas, o que podemos ver é unha tendencia de carácter xeral, que ten sobre todo causas de carácter económico, e despois estas pequenas, estas micro-oscilacións, que son as que teñen, en principio, unha causa climática. E, por tanto, estas baixadas, estas de produción que temos por aquí, probablemente son debidas a esas choivas intensas e importantes de inverno que derraman as colleitas de cereal de inverno e, en definitiva, afogan as nariñas, como dicemos os nosos labregos. E aí tamén ese refrán, que eu creo que pode vir destas épocas, non? Que a fame en Galicia entra nadando. Entra nadando porque realmente era o trigo o que se destacaba precisamente con estas choivas intensas. Tamén un valor, ten un certo valor, porque tamén nos permite facer un certo seguimento no tempo as rogativas. Non están ainda estudiadas todas as rogativas de Santiago, pero algúns dos estudosos nos presentan esta información. A porcentaxe que temos aquí na escala vertical é o conxunto de rogativas que foron dedicadas, nun caso, as que son de cor verde, pro serenidade para que deixara de chover. Entón vemos que no século XVII prácticamente todas as rogativas que había eran para que deixara de chover. Só un ano hai rogativas, tamén o 100% pro pluvia, para que chovera porque había unha seca moi importante, non? En cambio, xa cando nos entramos no século XVIII, vemos que xa hai unha certa igualdade entre as rogativas que pedían choiva e as rogativas que pedían que deixara de chover. Por tanto, podemos ir inferindo, sin poder chegar de momento a conclusións, vamos a chamar de definitivas, que a tendencia é que o século XVII, como estábamos a ver nos documentos, era de un século moi chuvioso, en cambio, o XVIII xa era un século máis achegado ao que son as situacións actuais. Pero podemos ir dando un paso máis. Vamos deixar os documentos, ese é o primeiro tipo de información. E vamos a utilizar outra que ten moito valor, como son os graus de polen. Os graus de polen teñen estas formas que vedes aquí, de tal maneira que cada grau de polen ten unha forma que permite identificar a súa especie. Nós miramos ao microscopio, vemos os distintos graus de polen, como vemos aquí un conxunto de graus de polen, e cada un deles pode nos servir para identificar unha especie. Os graus de polen teñen a propiedade de que non se destruen, que onde hai moita humedade, por exemplo, unha torbeira nunha braña, poden aguantar 4.000, 5.000, 10.000 e incluso máis anos, non? E, por tanto, nós, analizando esos graus de polen, podemos chegar a saber como foi a vegetación pois de hai 3.000, 4.000, 5.000 anos, según teñamos a cronoloxía. O máis perto que temos en Santiago é as brañas, os foro, porque xa non son, as brañas de Brins. As brañas de Brins están situadas aquí máis ou menos nesta zona, e aí houve un dos manantiais que alimentaba a auga de Santiago. Pois nas brañas de Brins, cando ainda eran brañas, nos anos 60, Van Mauri, como holandés, fixo un análisis do polen desta braña, e incluso fixo unha datación cronolóxica que dixo que esta braña comezou a formarse prácticamente no século IV, máis ou menos, non? No século IV da nosa era. Esta era a braña de Brins, cando estaba xa empezando a desfacerse, cando estaban por aí xa as máquinas, pero nesta braña temos o que son as diferentes vegetacións que se foron atopando desde a parte máis antiga, o século IV, hasta a actualidade. Como podedes ver, aquí está recollida só unha parte do que é este estudo. Aquí vemos, por exemplo, o quercus, é dicir, o carballo. O tamaño destas barras está dicindo a proporción de carballo. Vemos que hai unha proporción moi elevada de carballo no século IV, e aquí un pequeno inciso.
O século IV coincide ca época que os nosos manuais da escola decían a época dos bárbaros. Bueno, os bárbaros, evidentemente eran bárbaros naquela definición, pero desde o punto de vista ecolóxico, desde o punto de vista do respeto ao bosque, eran moi civilizados. Eran bastante máis civilizados que o mundo, vamos a chamarlle greco, sobre todo romano, que éramos desforestadores natos. Toda a historia do Mediterráneo é unha historia de deforestación. Por lo tanto, o período romano, das invasións xermánicas, é un período onde hai un respeto, hai unha recuperación do bosque. E isto estamos vendo aquí, por exemplo, o Carballo, como está, de alguma maneira, enchendo a paisaxe daquela época. E só empeza a disminuir cando aparece outra especie que é esta, que pon cereal. Aquí empezan os cereais e aquí empeza a disminuir o carballo. Que quere decir que as roturacións para plantar o cereal o que están facendo é eliminar o carballo. Por lo tanto, aquí temos unha historia, polo menos da vegetación, de certa maneira poderíamos tamén deducir a do clima, pero sobre todo é unha historia da vegetación do entorno de Santiago, onde podemos sacar algunha conclusión de carácter climático é nesta outra gráfica. Esta corresponde ao piñeiro. Vemos que hai moito piñeiro arriba de todo, se nos tempos actuais, cando se empezou a plantar o piñeiro desde o século XIX, desaparece cara abaixo e volve a aparecer un piñeiro xa, pois, digamos, na época xermánica. Pois ben, cando se analiza con certo detalle, vemos que este piñeiro non é o mesmo piñeiro, que este é o piñeiro bravo, en cambio este é o piñeiro de carácter máis mediterráneo, tipo piñeiro manso, un pinus pinea, o que nos quere dicir que pode haber unhas condicións climáticas máis mornas, porque ese, de certa maneira, podemos supoñer que a estas alturas non se plantou, que foi un piñeiro de carácter natural e, por lo tanto, nos está indicando que temos un clima un pouco máis suave nesas alturas do século IV, do século V da nosa época. Ben, ademais destes datos que, como vedes, son un pouco fragmentarios, pero é o que temos, eu realmente estou informando do que se coñece, do pasado do noso clima, o que ten xa un certo interés son os anéis dos árbores. Os anéis dos árbores, como todos sabedes, alternan zonas de color oscuro con zonas de color claro. As zonas de color oscuro corresponde ao inverno, cando medra menos o árbore, e as zonas de color claro, cando medra máis, corresponde a primavera ou verano. Entón, cada ciclo de color oscuro e color blanco corresponde a un ano. Este é un árbore de América, este árbore naceu en 1400, e desde aquela foi medrando hasta a época actual. Pero analizando con as características destes anéis, pódense chegar a correlacións cos datos climáticos actuais e pódense chegar a conclusións máis seguras sobre como foi o clima desde o punto de vista da precipitación e desde o punto de vista da temperatura. E para Santiago, diríamos para Lavacolla, porque é o observatorio que utilizou, temos unha información importante do máximo especialista que temos en España, creo que en Aragonés, que proveu moito este tipo de información, e que conseguiu establecer correlacións co clima de Lavacolla e un conxunto de anéis de árbores do entorno de Lavacolla. A información que temos aquí é unha información, vamos a chamarlle relativa. Que quere decir? 1 e 2 quere decir cando di 1 que chove bastante, cando di 2 que chove moito. Menos 1 que temos unha seca moderada alta e menos 2 que temos unha seca moi forte. A última seca que tivemos foi incluso máis baixa que menos 2. Entón, que nos di aquí? Pois que no século XVII, como estamos a ver, houve un período positivo, moi positivo, incluso con algúns datos que chegaban por enriba de 2, que está refrendando eses datos históricos que xa coñecemos, pero agora con máis seguridade. Non é simplemente eses datos puntuais que nos está dando a información documental. Agora son datos xa que teñen unha continuidade, por lo tanto, estamos garantizando que ese século XVII é un século realmente de moita chuvia. Pero tamén houve secas que foron producíndose no tempo e que xa, despois do 1800, temos unha certa estabilización do clima desde o punto de vista da precipitación. Por lo tanto, esta é unha información tamén interesante que nos pode servir para interpretar que pode ser o clima histórico de Santiago desde o ano 1575. É mágoa que non teñamos datos equivalentes de Lavacolla para a temperatura, porque é que estes datos dependen das correlacións. Se son correlacións significativas poden ser utilizados, se non son, desbótanse. As correlacións coa temperatura non eran significativas. Pero, como unha aproximación, poderíamos ter unhas correlacións que sí obtuveron
cos datos da Coruña. E cos datos da Coruña, os datos de temperatura, concretamente do mes de xaneiro, vémonos aquí, a partir de dendrocronoloxía, é dicir, dos anéis das árbores, e aquí empatando, como vedes perfectamente, cos datos instrumentais. Son os datos medidos na Coruña, no Observatorio da Coruña. Está perfectamente enlazada unha gráfica a outra. Que podemos decir de esta gráfica? Pois que hai unha certa constancia de temperatura, máis ou menos alrededor de 1500, onde temos un frío relativamente importante. É o que en outras partes, porque isto se detectou en moitas partes de Europa, o que se chama a pequena idade do xeo. Que, sobre todo, a pequena idade do xeo non é o frío generalizado, sino que son invernos, sobre todo, máis rigurosos. E, por lo tanto, podríamos decir que si na Coruña ou invernos máis rigurosos alrededor deste período, pois en Santiago probablemente tamén o vai a pasar o mesmo. Un último conxunto de datos proxy interesantes tamén, eu diría incluso máis interesantes que os anteriores, de cara á información climática, son os datos que se poden atopar no fondo das rías. Evidentemente en Santiago non temos ninguna ría, pero temos as próximas, temos as moi achegadas a nós. En a ría de Muros hai un análisis moi detallado e moi informativo que despois poñeremos. O único que quero aquí resaltar é que estes análisis, en vez de facelo co polen, fanse cos foraminíferos, e os foraminíferos pasan iso mesmo. Teñen uns caparazóns que son totalmente distintos e que poden servir para identificar a especie. E que, ademais, estes foraminíferos son moi dependentes da temperatura. Aquí temos o conxunto de foraminíferos de climas tropicais, outros de climas subtropicais, outros de climas subpolares, etc. Aquí vemos a relación que pode haber entre estes grupos de especies de foraminíferos e a temperatura. É dicir, que son auténticos termómetros. Se nós analizamos os foraminíferos que se poden conservar milleiros de anos, porque, repito, son caparazóns que no medio marino poden resistir sin destruirse, entonces, identificando e clasificando eses foraminíferos, podemos saber realmente cal foi o clima. Pois ben, na Ría de Muros temos este gráfico que é moi ilustrativo, porque, como podedes ver, xa temos temperaturas. Ata agora non falábamos de temperaturas. Aquí xa podemos falar de temperaturas. Unhas temperaturas, a temperatura promedio na zona, é como pode oscilar a temperatura cara períodos máis quentes ou cara períodos máis fríos. Reparade tamén que as oscilacións non son tampouco moi elevadas, como máximo é de un grau para baixo ou de un grau para arriba. Por tanto, é a oscilación na que nos imos mover. Pero podemos chegar, por exemplo, aos 3000 anos, antes da romanización. E vemos que aquí hai un período lixeiramente quente. Despois, aquí vemos probablemente un período frío. Aquí xa entramos na romanización. Hai un período cálido que en general se deu en casi todo o Mediterráneo, que ten un nome específico, o período romanquente, e aquí tamén podemos ver recollido. Depois ven a etapa máis ou menos das invasións xermánicas, a Idade Media, e tamén vemos que volve o frío. E isto é moi importante. máis ou menos alrededor do século XII, quizáis un poquinho, si máis ou menos do século XII, no século XIII, temos un período quente, o período cálido medieval. A este período cálido medieval deuselle muitísima importancia desde o punto de vista histórico, porque incluso hai quen especula que o incremento importante que houve de produción agraria nese momento, isto está claro, non? Todos os economistas medievalistas detectan que alrededor deste período hai un incremento da produción, hai un incremento da riqueza en Galicia, pois en parte podría ser debido tamén a unha melloría do clima. Unha melloría do clima que se debe a este medio grau parece pouco, pero medio grau cada un medio supón bastante incremento de temperatura que é un período máis que nos tende durante varios anos. E despois volvemos outra vez ao frío. Volvemos outra vez ao frío. Este período de frío pode empatar perfectamente ca gráfica que tiñamos a Coruña das temperaturas de xaneiro. Aquel período frío, aquela pequena idade do xeo, pois aquí temos perfectamente definida. Por lo tanto, na Ría de Muros, e por lo tanto podíamos pensar que na Ría de Muros non hai moita distancia, ni moita diferencia con Santiago, realmente teníamos unha radiografía bastante completa de como foi a evolución do clima pois nos últimos 3000 anos. E xa, para rematar co pasado, quédanos o máis seguro sempre, o instrumental, as medidas instrumentais. Cando comenzaron as medidas instrumentais? As primeiras en Galicia fixeronse no Ferrol, alrededor de 1812, 1813, son 3-4 anos, pero non nos sirven porque non teñen continuidade. As primeiras medidas con continuidade hasta o día de hoxe
son as que se fixeron na Universidade de Santiago a partir de 1848 por don Antonio Casares, que este ano celebramos o seu centenario. É dicir, que entre outras moitas cousas de don Antonio Casares, hai que decir que foi que nesta terraza que tiña o edificio vello da Universidade antes da reforma que lle fixeron ao final, neste edificio tiña instalado o seu observatorio. E neste observatorio comenzou a medir as temperaturas e as precipitacións de Santiago. Temperaturas que, como podedes ver, chegan hasta hoxe. Que podemos deducir destas temperaturas? Para simplificar e para ver como é a idea, o que ocorre aquí, temos o que chamamos as medias móviles, que son estas líneas vermellas, que é un cálculo estadístico, que simplemente que fai é suavizar o que está ocurrindo. E aquí que é o que podemos ver? Podemos ver que, evidentemente, a partir deste momento hai como unha certa tendencia a un incremento. Hai unha tendencia de incremento de un grau, máis ou menos, en todo este período. Pero unha tendencia que, en certa maneira, está modulada ou, se queredes, enmascarada por grandes fluctuacións. E isto caracteriza o clima de Santiago, porque se comparades esta mesma gráfica a da Coruña, que ten desde 1860 e pico datos, vemos tamén unha tendencia, pero as oscilacións son moito menores. As oscilacións, as variacións, vamos chamar de pequeno ritmo, de pequeno período, son moito máis suaves. En Santiago, en cambio, son moi bruscas. Fan máis difícil ver a tendencia, pero realmente hai unha tendencia a que as temperaturas van medrando nos últimos 30 anos, máis ou menos un grau e medio, que é o que, de alguma maneira, nos está dicindo que estamos nun proceso de cambio climático. Pero todo é, repito, con unhas grandes oscilacións, que ás veces é o que nos fai que a nosa percepción do clima sexa unha percepción, de certa maneira, errónea, porque estamos máis preparados para recordar o máis próximo a nós, e cando varía moito, pois non temos esa capacidade de reproducir a tendencia máis global e máis general que é a que realmente nos define este clima. Isto é o que está ocurrindo en Santiago ca precipitación. Perdón, ca temperatura. Ca precipitación? Bueno, pois ca precipitación vemos que tamén hai uns períodos, unhas certas oscilacións, e sobre todo, nos últimos anos, o que estamos vendo que hai unha tendencia a que a precipitación anual vaya medrando máis ou menos de unha maneira progresiva. Iso parece que é, polo menos, a tendencia que reflexa estes datos instrumentais. Por lo tanto, con estes datos instrumentais de temperatura e de precipitación, remato esta visión cara atrás, esta visión do pasado. Imos agora, entón, a segunda parte, o presente. O presente, pode ser o día de hoxe, porque o de hoxe xa, mañá xa estamos no pasado. Por lo tanto, o que nos queda para atrás é pasado. Pero realmente o presente, de alguma maneira, en climatoloxía, podemos definir a partir de uns valores medios. De uns valores medios que, sobre todo, están máis ou menos considerados desde o punto de vista internacional. Entón, desde este punto de vista de considerar os valores medios que definen un clima, que despois veremos exactamente como fai isto, o que me interesa agora é sinalar cando comezou o tópico de que Santiago é a cidade onde chove máis de España. Ese tópico que se arrastrou durante moito tempo. Pois realmente comezou prácticamente con o século XX. Co século XX empezaron a aparecer os valores promedio das diferentes medidas de precipitación que había en toda España, e un dos datos importantes é este que aparece no anuario estadístico. Este anuario estadístico, porque en castelán, temos clasificadas todas as poblacións españolas según a precipitación, e a única que está por enriba dos 1500 milímetros é Santiago. Santiago aí está en solitario como campeón da precipitación. E de aí lleven a zona de Santiago como a cidade onde chove máis de España. Veremos que isto hai que matizarlo, pero bueno, por lo menos este dato histórico pode nos servir para recoller por que se falou durante moito tempo e ainda se sigue falando como Santiago a cidade onde chove máis de España. Pero ben, decíamos aí un momento que para definir o que é o clima presente hai unhas normas internacionais. Mas non podemos definirlo de calquera maneira. Hai unhas normas que están definidas desde o ano 1935 no Congreso, na Conferencia de Directores da Organización Meteorológica Internacional, hoxe a Organización Meteorológica Mundial, e desde estas datas se decretou, de alguma maneira, se definiu que o clima de unha localidade hai que calculalo en períodos de 30 anos. É o que se chama o período normal.
Se non temos 30 anos non podemos definir oficialmente o que é o período normal dunha cidade. Por lo tanto, comenzando, tamén era outra das normas que dictaban, comenzando co primeiro ano do século XX. Por lo tanto, o primeiro período normal sería este, 1901-1930, o segundo 1931-60, o terceiro 61-90, que é o actual. Neste momento, o clima de Santiago, o clima de calquer cidade, oficialmente, só se pode definir por estes 30 anos. O próximo, evidentemente, será 1991-2020. Cando cheguemos alá, teremos outra normal. Pois ben, se utilizamos estas normais, podemos ver, utilizando os datos do Observatorio da Universidade, que son os máis antigos, como xa dixemos, como foi a choiva en Santiago nos estes, prácticamente desde principios do século XX, é agrupada en tres períodos normais. 1433, 1554, 1638. Hai un proceso de incremento da precipitación que parece que é concordante con aquela tendencia que se observa. Este incremento da precipitación, sobre todo, débese ao inverno. Algo a primavera, porque na primavera temos que sumar aí o mes de febreiro, que non pode ser bastante chuvioso. En cambio, tal como aparecen as normais, o verán, despois veremos que son hai datos que non parecen reforzar esta información, pero por lo menos a nivel de normais, os veráns son menos chuviosos, hai menos precipitación e, por lo tanto, utilizando de momento estes datos, esta sería a información do clima actual de Santiago, do clima actual oficial de Santiago. Pero volvendo á pregunta que formulaba na gráfica anterior, canto chove en Santiago? Decíamos que era o campeón porque non había máis información. Neste momento temos máis información. Este é o último mapa que hai, de 2 anos. Gracias a Deus incorporan a Portugal, porque moitos dos mapas que tiñamos eran mapas non ben de Portugal ou ben de España, por outro lado, aparte. De alguma maneira rachábamos a península, esa unidade, vamos a chamarle climática, esa unidade fisiográfica, esa unidade física que ten, entre outras, que ten a península ibérica. Pois aquí podemos ver, con este mapa da península ibérica, da precipitación anual da península ibérica, que a precipitación de Santiago está aquí, ¿no? Mais ou menos, utilizamos a última normal, neste período, aquí. ¿No? É dicir, que esta zona azul, podemos por aquí, esta zona azul, é a que lle corresponde á chuvia de Santiago. É dicir, que non é Santiago. Hai moitísimo máis territorio, sobre todo o que está mirando cara ao mar, que ten unha precipitación semellante á de Santiago. E por enriba de Santiago, temos estes períodos, esta zona que teñen color morado, están por enriba dos 1800, e sobre todo estas que teñen un color máis claro, están por enriba dos 2200. Por lo tanto, en Santiago chove moito, pero non chove o máximo que se dá en toda a península ibérica. Temos zonas onde se chove moitísimo máis, ¿no? Por lo tanto, esa zona temos que afectar hasta certo punto. En relación co clima, e en relación co clima actual, temos tamén moitas preguntas, ¿no? Unha delas é as secas que estamos a padecer nos últimos anos. As secas poden ser, sobre todo, interpretar desde 2 puntos de vista. A seca agronómica e a seca hidrolóxica. A seca agronómica porque os prados non medran, porque os prados se agostan. A seca hidrolóxica porque os nosos pozos deixan de ter agua, ¿no? Son as 2 grandes preguntas que nos podemos facer. Bueno, esta, de alguma maneira, trata de responder a primeira. Trata de responder a partir de un dato que é o máis directo, que é a auga do solo. A auga do solo, no solo temos un depósito de auga, pode ser 100 litros por metro cuadrado, ¿no? Pois ese depósito se pode ir agotando. Se temos o color azul, quer decir que esa reserva de auga do solo está intacta, que non se agotou. Non se agotou. En cambio, cando estamos, por exemplo, con estes colores amarelos, ou estes colores, sobre todo vermellos, quer decir que a reserva de auga do solo está por debaixo do 50% e no vermello por debaixo do 25%. Se vemos o panorama desde o ano 1959, ou seja, máis de 50 anos, vemos que evidentemente non hai unha tendencia en estes momentos das secas. Pode haber un ano como o ano pasado, o ano pasado que houve 3 meses seguidos con o solo prácticamente seco, pero temos aquí outro ano que tivo 4, e outro que tivo 3, e outro que tivo 3. Quer decir que foi unha seca importante, foi unha seca que produxe moito dano, pero non foi unha seca extraordinaria nin excepcional no que é a nosa historia climatolóxica. Por lo tanto, contestando esta pregunta en parte, diremos que efectivamente as secas son importantes, pero que realmente non tenen de momento unha tendencia moi definida.
A outra parte da pregunta, os pozos, as augas subterráneas. Pois podemos responder dicindo que os pozos e as augas subterráneas recárganse, énchense de auga basicamente nos meses de novembro, decembro e xaneiro en Galicia. É o período que chamamos de recarga. En que medida estes meses dan auga? En esa medida os pozos se van recargando, os pozos van a dispoñer de auga en todo momento. Pois ben, aquí vemos como é a evolución en Santiago, ¿no? Seguindo de novo esta tendencia, o que sí podemos ver é que nos últimos 15 anos, a tendencia que hai é que as choivas que provocan a recarga dos acuíferos van disminuindo. Hai unha disminución progresiva. Non sabemos se vai a ser permanente ou non, pero de momento 15 anos xa é un período bastante importante como para pensar que aquilo pode ter algo máis que causas aleatorias, non? Entón, esta sería, de alguma maneira, a contestación a esa pregunta. E hai unha cuestión tamén moi interesante, que o clima é unha cuestión obxectiva, a climatoloxía é unha ciencia obxectiva, pero tamén é unha ciencia subxectiva. A nós interesamos moito o día que vai a fazer cando nos casamos, ou cando casan os nosos fillos, etc. E, por suposto, como santiagueses, interesamos moitísimo saber cal vai ser ou cal foi o clima na semana ou no día do apóstolo. Pois ben, esta é a gráfica de como foi o clima na semana do apóstolo. Este é o día 25, o día do apóstolo. Aquí temos as precipitacións que ocurriron desde o ano 67. Esta é a temperatura máxima, que tamén é importante, saber se vamos a pegar ou non de calor, cando o apóstolo. Pois ben, vou explicar un poquinho isto. Estes colores máis azules, un azul clariño, que vemos por aquí, son cando choveu menos de 10 milímetros, o que quere dicir que é unha chuvia feble. Podemos dicir que en Santiago, o día do apóstolo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 días neste período de 45 anos, choveu pouco, pero choveu algo. En general, podemos dicir que é un período bastante seco. A gas, por exemplo, o ano 71. O ano 71, estes colores azuis, quere dicir que choveu entre 10 e 30 milímetros. Estes colores máis oscuros, que choveu máis de 30 milímetros. É dicir, que choveu arreo. O ano 71 choveu arreo na semana do apóstolo. Aquí tamén, nestes últimos anos, houve uns días que, infelizmente, non chegaron a afectar o apóstolo, pero que tamén choveu. Por lo tanto, en general, poderíamos decir que as nosas festas, en general, van gozando de un clima relativamente benigno. Ainda que, se vos fixades, parece que os últimos anos chove máis na semana do apóstolo que nos anos precedentes. Ainda non fixemos a estadística, porque foi unha gráfica que casi elaborei hoxe por a mañá, ainda non fixemos a estadística pertinente para saber se esses datos son ou non significativos. Pero sí, a primeiro golpe de vista, a impresión que nos dá é que parece que nos últimos 15-20 anos está chovendo máis que nos anos anteriores. Se vamos ás temperaturas, pois tamén temos as temperaturas de color amarelo, indican unha temperatura máxima do día por arriba dos 30 grados e por abaixo dos 35. Estes colores indicarían unha temperatura de 35 e 40 grados, e este de aquí é un día de afogar máis de 40 grados. É dicir, o día máis quente da semana do apóstolo, do ano 90, o día 19 do ano 90. Sería máis de 40 graus de máxima en Santiago, según o observatorio da Universidade. Tamén podemos ver, o cal é certamente curioso, que parece que tamén nos últimos tempos non fai tanta calor na semana do apóstolo como nos períodos precedentes. Diredes, bueno, isto contradí o do cambio climático. Habría que decir, porque cando se fala do cambio climático non se di todo, que a gran tendencia é a que medra a temperatura, pero nos últimos 10 anos hai como unha certa estabilización da temperatura. Probablemente pode ser debido que hai outros ciclos, o ciclo solar, por exemplo, que se superpón a outras causas, pero a realidade é que nos últimos 10-15 anos hai unha certa estabilización da temperatura que podería justificar probablemente estes datos. Pero, cando se fala do clima de Santiago, tamén se pode falar dunha cuestión que nos interesa moito, xa non por urbanismo, que é dicir, as diferencias do clima en relación co territorio. Porque Santiago ten un observatorio que define o clima, pero ten un territorio onde o clima pode cambiar de uns puntos a outros. Eu de sempre escoitei que os grelos da Peregrina eran moito mellores porque facía máis frío galá, e que incluso as plantas medraban 15 días máis tarde que as do sur de Santiago. Eso sempre escoitei. Pois ben, aquí temos unha información sobre algo que teñen todas as cidades, que se chama a Illa de Calor.
A illa de calor, que quere dicir? Que como consecuencia do cemento que acumulan as cidades quéntanse máis que o territorio que as rodea. As cidades quéntanse máis. Entón, aquí temos neste color así, nesta especie de sarpullido, non? Temos o color promedio do entorno, que é entre 17 e 18 grados. O Saarela e máis o Saar son máis fríos, teñen un grau menos do entorno, o efecto claramente de resfriamento do río, e despois o centro da cidade pode chegar a ter 2 ou 3 graus máis de temperatura que os arredores, como consecuencia fundamentalmente do efecto térmico, do balance térmico do cemento, pero tamén o tráfico, as calefaccións. Isto é un dato de xullo, aquí non podría botar a culpa as calefaccións, pero esta illa de calor reprodúcese tamén no inverno e, por lo tanto, pode ser ainda máis intensa. Entón, aquí teríamos as variacións da temperatura en Santiago en relación co territorio. Algo tamén que creo que é interesante ter en conta, porque de alguma maneira, cando nós buscamos unha zona de Santiago, tamén teríamos en conta moitas veces cales son as condicións do ambiente, cal é o clima, cales son, digamos, as nosas facilidades que podemos atender. E outra cuestión, que tamén para definir un pouco o cambio do clima do territorio de Santiago, é a diferencia que hai clarísima entre a parte de Santiago que mira ao Tambre, que é o río Tambre, que é pintado nesta gráfica, que é unha gráfica de unha tese francesa, e a parte de Santiago que mira cara a Ulla. Santiago está entre o Tambre e o Ulla, está aquí no medio, e hai unha diferencia moi clara entre esas dúas partes de Santiago. E podemos ver moi claramente nesta gráfica que corresponde aos puntos onde había vide no ano 1845 a partir do dicionario de Valencia. Podemos ver claramente que a zona onde había vide era no Val do Ulla. No Val do Ulla. No Tambre, como vedes, prácticamente non había vide. E non había vide fundamentalmente por unha cuestión climática. Era máis frío o Val do Tambre que o Val do Ulla. E, por lo tanto, esa é unha condición clara e típica do territorio de Santiago. Que todo o que mira cara ao Tambre normalmente é un pouco máis frío que todo o que mira cara ao Ulla. Este é un dato, pero poderíamos poñer máis, porque hai datos en realidade media onde tamén se repite prácticamente esta dualidade climática de un Santiago máis fresco e de un Santiago máis quente. Por lo tanto, son datos que habería que considerar. E agora xa, para ir xa un pouco rematando, vamos a encarar o futuro. O que é máis propiamente de cambio climático. Realmente todo o que estou a falar é cambio climático, non? Porque non podemos interpretar o futuro sin coñecer moi ben o pasado. Porque esas claves, eses factores que definen o cambio do pasado son os que van a seguir actuando, non todos, porque a aparición do home e as emisións de dióxido de carbono son novas, pero moitos deles van a seguir actuando. E, por tanto, todo o que coñecemos do pasado tamén sirve para interpretar o futuro. Por tanto, ese sería o cambio climático realmente é todo, non? E da que aquí vamos a tratar de unha maneira un pouco máis específica. Como se pode coñecer o clima de Santiago a partir dos estudos do cambio climático? Aquí hai que aclarar dúas cuestións. Normalmente os estudos que estamos a coñecer, os que nos informan, sobre todo nos canales de divulgación, son estudos de gran alcance, son os que chamamos estudios globais, que nos falan do clima do hemisferio norte ou do hemisferio de todo o planeta. Son modelos moi importantes, son modelos en general bastante seguros, que nos falan de que vai a mellorar o clima 2, 3 grados, 4 incluso, de cara a final deste século. Pero estes modelos globais teñen que, de alguma maneira, regionalizarse. Teñen que aterrar, teñen que concretarse no territorio. Son os modelos de última xeneración. Son modelos que teñen máis erro tamén, porque son modelos máis complexos, hai que superpoñerlos, hai que anidalos, se digo, no término técnico, nos modelos globais, e hai que incorporarlle, por exemplo, variantes como pode ser a hidroloxía, como pode ser a topografía, como pode ser a vegetación, que todo eso, ao final, nos pode dar unha información detallada de como pode ser o cambio climático no territorio en pequenas porcións, que é o que nos pode interesar a nós para saber como vai influir o cambio climático en Santiago, non? Entón, se utilizamos estes modelos regionalizados, probablemente o máis utilizado, e o que temos información máis coñecida, é deste modelo, o RANS, que ademais estes modelos tamén son modelos, por falar así, pouco atrevidos, non? Pouco atrevidos porque son conscientes dos seus límites e, por tanto, casi nunca chegan máis alá da mitad do século. E modelan o clima, pero chegan máis ou menos a mitad do século, que é o que nos informa aquí.
o que pode medrar o clima, a temperatura, neste caso concreto, para Galicia, xa detallando, neste modelo regionalizado, para un ano, máis ou menos, pensando na mitad do século, pode haber unha medra de grau e medio e algo máis. Este color é máis ou menos o incremento que podemos agardar para Santiago e, en general, para casi toda Galicia. Si desglosamos estes valores en datos de primavera e datos de verano, veremos que estes valores son máis importantes. Na primavera vai haber unha medra importante, no verano tamén de 2 graus e medio ou 3 graus. Por lo tanto, isto nos pode informar de cal pode ser a nosa perspectiva do cambio climático. De todas maneiras, eu sou consciente que se falamos en graus, a percepción que temos do que pode supoñer o cambio do clima non é moi clara. Sí, entendemos claramente que quer decir eso de 2 graus, pero non o percibimos así como unha sensación moi directa. Creo que máis informativo é o que se lle chama o número de días cálidos. Que é un día cálido? Un día cálido é, nun período, por exemplo, de primavera, o 5% dos días máis quentes dos 90 días da primavera. Dos 90 días da primavera, os 5 días máis quentes definen un umbral que é o día cálido. Pero ben, se utilizamos ese umbral para ver os números de días cálidos que vai haber na actualidade e os que vai haber no futuro, atopámonos que na actualidade o número de días cálidos é de 4 e medio, máis ou menos. É dicir, que podemos imaginar un día de moita calor, en verano, pois eses 4 días de máxima calor do verano son os días cálidos que temos na actualidade. Pois ben, o número de días cálidos, por exemplo, no verano, previstos para a mitad do século, son de orden de 20. Por lo tanto, creo que isto nos dá unha sensación máis directa do que pode supoñer eso, porque pasamos de padecer 4 días ou 4 días e medio na actualidade de moita calor a padecer 20 días de moita calor. É dicir, eses son os graus que creo que podemos decir que non nos di esa sensación cando os interpretamos no punto de días cálidos, creo que nos dan unha información máis directa e evidente. A precipitación, pois tamén temos un problema. Realmente aquí temos un problema en general non en Santiago, sino en Galicia. E é que Galicia atópase a cabalo dos climas mediterráneos e dos climas atlánticos. E, polo tanto, vemos que na zona, vamos a chamarlle Castelán, na zona de Castela, na zona de Trás-os-Montes, hai unha disminución. Eses colores quentes nos están falando dunha disminución da precipitación, mentras que na maior parte de Galicia, e na zona de Santiago tamén, na maior parte de Galicia vai haber un incremento da precipitación. Iso é consecuencia da nosa situación de encrucillada, o cal tamén nos indica que estamos nunha situación difícil. Estes son os datos oficiais, pero tamén temos que ser conscientes que cando estamos nestas situacións de transición, os erros poden ser máis importantes. Se analizamos por estacións como pode ser, de acordo con estas informacións, a evolución da precipitación, vemos que en general a primavera vai a disminuir. A precipitación da primavera vai a disminuir. E iso sí o estamos padecendo xa. As estatísticas, sobre todo da precipitación de febreiro, marzo e mesmo de abril, nos últimos 15-20 anos nos están informando que hai unha disminución da precipitación. Por lo tanto, o que estamos vendo parece que empata bastante ben co que nos predín estes modelos regionalizados. En cambio, por exemplo, no outono, no inverno, vai haber un incremento importante de precipitación e no verano vai haber unha situación partida, e mesmo en Galicia, na zona noroeste, incluindo Santiago probablemente, despois do incremento, e na zona do resto, disminución. Pero repito, nestas zonas de umbral os problemas son máis complexos. E vamos agora xa os últimos datos. Os últimos datos xa non son, ainda que son numéricos, reflexan xa realidades palpables. Unha delas é as xeadas. As xeadas que son moi importantes do punto de vista agrícola. A xeada neste caso está expresada no día xuliano, é dicir, o día xuliano 0, o día 1 de xaneiro, o día 365 e o día 31 de decembro. Por lo tanto, aquí temos os días xulianos. Aquí temos a primeira xeada, aproximadamente 300 e pico, máis ou menos en novembro. A última xeada, estamos a falar do ano 70, a última xeada sería máis ou menos en abril, en 100. Pero o que podemos ver é que a primeira xeada vai a cambiar, ou cambia moi pouco, porque estes datos son reais, non son datos proxectados, son datos medidos. A última xeada non cambiou moito, a primeira xeada non cambiou moito, sin embargo, a última xeada
se vai adiantando. A última xa debe ser no mes de abril, vai sendo xa no mes de marzo e incluso casi a finais de marzo. Quere isto decir que o período baleiro de Xiapas, o período interesante desde o punto de vista de moitos cultivos, vai medrando. Concretamente, na Bacolla, nestes 30 anos, o día baleiro de Xiapas medrou en 52 días. Estes son datos xa, de repito, non extrapolados, senón datos medidos en a Bacolla, por tanto, podemos aplicar a sanción. Este é un dato curioso, é mágoa que non este seguida, pero foi un estudo que se fixo no Pedroso, con drosófila. Hai unha variedade de drosófila que está adaptada ao calor, e se mirou en que medida había unha porcentaxe de esa variedade adaptada ao calor frente ao conxunto das drosófilas. Nos anos 70, veuse que as drosófilas normais tiñan este color azul e as drosófilas adaptadas ao calor tiñan estas medidas, vamos, representadas en este color vermelho. É dicir, que máis ou menos o 50% das especies, das variedades determinadas eran generais, normais, as outras eran aceitadas ao calor. 10 anos máis tarde, no Pedroso, o que se observa non se pode continuar, por lo tanto non se pode saber na actualidade se esta tendencia seguiría ou non, pero o que sí se observa é que as variedades de drosófila, é dicir, estas mosquiñas pequenas, aumentaron as variedades adaptadas ao calor. Aumentaron de unha maneira clara con relación ás variedades comuns. Por lo tanto, podría ser tamén un dato de que estamos a cambiar en relación co clima. E tamén hai outros datos, sinto que non señen de Galicia, pero é que, bueno, de Galicia, que non sexan de Santiago, porque aquí estas observacións non se fixeron. Son as observacións meteorofenolóxicas, observacións importantísimas que se están facendo en España desde o ano 45, e que algúns observatorios puderon mantelas durante moito tempo. Un caso é, por exemplo, estes dous, o de Guillarei e o de Salcedo, e que nos informan de moitísimas cousas. Unha delas, por exemplo, que é moi plástica, de cando chegan e cando se vai ás Anduriñas. Cando chegan e cando se van ás Anduriñas. Pois, utilizando a mesma representación, vemos que estas liñas están inclinadas un cara abaixo e outra cara arriba, quere decir que o período de permanencia das Anduriñas nesta zona de Guillarei e tamén na zona de Salcedo medrou aproximadamente un mes. Medrou aproximadamente un mes. E son datos observados, non son datos extrapolados. Por lo tanto, quer decir tamén que o clima se vai facendo un clima máis agradable, máis propicio para que este tipo de aves poidan anidar. Outro dato tamén, a borboleta da col. Cando sai a borboleta da col? É un dato tamén que apuntan os fenómenos. Pois tamén vemos que tamén hai un adianto de comenzar máis ou menos en abril, agora, ao final, está xa aparecendo a borboleta da cor a finais de febreiro. Por lo tanto, temos tamén outro dato moi plástico, moi directo, que nos está informando que o clima realmente está a cambiar. Ben, e agora xa, con isto remato, como unha especie de conclusión, vamos a chamarlle moi plástica, do que pode ser, o que pode ser o cambio de clima para Santiago. É o que se chama os análogos xeográficos. É un método de estudio de como pode ser o clima no futuro. Como se fai este? Pois se fai mirando por todo o planeta onde pode haber un clima semellante ao que vai a ter Santiago, por exemplo, na segunda mitad deste século. Se sabe que vai ter 2 grados máis, que vai chover algo máis, ou o que sexa. Entón, se trata de atopar no planeta onde podemos nos ter un clima semellante a ese Santiago de dentro de 50 anos. Pois ben, estes estudos fixéronse sobre todo na costa non se atopou, pero para o interior de Galicia atopáronse análogos xeográficos bastante seguros co interior de Portugal, na zona, vamos a chamarlle, de la Alta Beira e do Miño, e concretamente Santiago, o clima de Santiago, que en principio pode, como unha, vamos a chamarlle, unha hipótese modesta, podemos supoñer que vai medrar 2 graus de aquí á segunda mitad do século. Pois estes 2 graus de diferencia son os que hai entre Santiago e Santo Tirso. Entón, quer decir que, de alguma maneira, o noso análogo xeográfico teríamos neste municipio, neste concello de Portugal. Este concello de Santo Tirso é un concello que está máis ou menos perto de Braga, é un concello que está na zona sur do Miño, é un concello que ten unha paisaxe, como podedes ver aquí, como podemos ver nesta outra gráfica, unha paisaxe que tampouco é moi distinta a paisaxe nosa de Galicia e incluso, diríamos, da de Portugal.
vese algo máis de viño, non? Que aquí non o temos, pero as árbores son todos o piñeiro, que non por todas partes, teríamos tamén o eucalipto, que pasa que non metí na foto, e teríamos esta última transparencia tamén da zona de Santo Tirso. E con ela a última mensaxe en relación con esta charla na miña sobre o cambio climático. E o cambio climático é unha realidade que estamos a ver nos nosos instrumentos, que estamos a ver no noso entorno, polo cambio das floras, polo cambio dos paxaros, por exemplo, das chegadas e salidas, pero que non é unha situación dramática como moitas veces nos la pintan. Esta paisaxe de Portugal, esta paisaxe de Alto Miño, é unha paisaxe perfectamente nosa, é unha paisaxe que podemos acoller sin rachar en ningún momento a nosa afectividade. Bueno, moitas gracias.